Benvidos, benvidas a unha conversa ben especial. É unha conversa especial por dous motivos. O primeiro é porque hoxe, o día desta conversa, Orgullo Galego fai 9 anos. Así que, bueno, quero tamén comezar agradecendo a toda a xente, asociacións, tamén, bueno, a todas as institucións tamén que nos apoian dende hai 9 anos, a toda a xente que está facendo parte deste proxecto. Cada día somos máis como Xabarín. E en segundo lugar, tamén quero comentar que é unha conversa ben especial. Primeiro lugar, o mesmo que digo sempre, polo fondo que temos, que non é o armario da miña casa, ou sea, unha conversa distinta. É a cuarta conversa xa, se non me equivoco, deste ciclo chamado Sen Ourense non hai país, un ciclo de conversas que comezou en xaneiro do 2024 para falar de temas máis xenéricos sobre Ourense, non? Sobre emigración, vivenda, desemprego, etc. Continuou no mes de outubro, onde falamos sobre o ciclo de outono, sobre, bueno, Nadal, tamén sobre o magosto, as potencialidades que teñen, non? Continuou no mes de febreiro sobre o entroido, tivemos a diversas figuras o entroido, falamos sobre as súas potencialidades a nivel cultural, patrimonial, etnográfico, etc. E ademais, bueno, é a conversa que máis visualizacións ten este ano en Orgullo Galego, e creo, senón que me corrixen por aí detrás, creo que está entre as 5 conversas máis vistas en Orgullo Galego. E hoxe vamos falar outra vez sobre Ourense, pero neste caso centrado un pouquiño na industria, non? Temos aí diversos temas, en coros, eólicos, que aí é algo que eu quero polemizar hoxe bastante, denominacións e orixe, bueno, moitísimas cuestións, e para iso temos a 4 persoas para falar sobre este tema tan interesante. Comezamos con Noa. Benvida, Noa, deputada do Parlamento Galego. No teu caso, creo que xa é a terceira vez. Segunda, non te pases. Segunda, pero eu creo que hai unha terceira, hai uns anos que viñetes falar sobre os eólicos. Ai, é verdade, sí, que houbera un debate, unha cousa así. Creo que na pandemia, pode ser. Sí, efectivamente. Bueno, hoxe tiveche sorte, que estamos a menos de 30 grados e teño a neurona medio activada, que se chegan a ser aí os días. Menos mal. Benvida. Temos tamén a Puga, xestor de fondos europeos e deputado provincial. Hola. Benvido. Gracias. Graciñas por estar aquí. No teu caso sí que é a primeira vez, espero que a primeira de moitas. Bueno, pode ser, pero os que somos así de poucas redes sociais e demais, efectivamente, é a primeira vez que estou en un podcast, pero sí, pode que non sexa a última, pode ser. Como ti ordenes, Bueno, benvido. Tamén Marcos Nogueiras, traballador agrícola, e vou ler, vogal do Consello Regulador ISP Pataca de Galicia, non? Díxeno ben? Sí, xéchelo perfectamente. Boas tardes, Borxa. En primeiro lugar, a min gustaríame darche os parabéns por este 9º cumpleanos. É un orgullo para min poder estar aquí compartindo esta mesa con esta xente. Graciñas, benvido, e tamén agardemos que sexa a primeira de moitas. É a primeira vez e esperemos que sea a caixa máis. E a nosa cuarta convidada, María Alberta, alcaldesa da Rúa de Valdeorras, benvida tamén. Hola, moi boa tarde, encantada de estar aquí tamén. Tamén, bueno, eu non sei se a vosa primeira vez en Twitch, salvo de no, do resto sí, non? Pois en Twitch, sí, a verdade. Sí. Polo menos de forma consciente, non sei se aparecimos. Xa nunca sabe. Bueno, darte tamén a benvida e agradecer que dediques o teu tempo, que aparte creo que é esa persoa que vende máis lonxe. Sí, pero sempre un paseo desde Valdeorras a Ourense, como todo o mundo sabe, é unha viaxe fantástica. Entón, bueno, xa presentadas, estou vendo por aí polo chat que xa está comentando, eu creo que vin a Josiño antes, o monstro da empanada tamén, bueno, darvos a benvida a todas e todos. E antes de comezar a conversa tamén, lembrar, esta conversa queda subida en YouTube e mañá, creo que mañá, se son rápido, vai quedar en formato podcast no iVoox e no Spotify. E tamén ao longo dos próximos días pois iremos metendo uns pequenos cortes nas redes sociais para que poidades ir vendo, compartindo e todo iso. Entón, vamos a comezar. A primeira pregunta que teño é que quero ligala un pouco coa primeira conversa que tivemos sobre Sen Ourense non hai país, e vai un pouco centrado no tema do despoboamento, non? É certo que Ourense vive un despoboamento xa dende hai décadas,
está a emigrar moitísima xente, pero, sen embargo, é un territorio non rico e moi productivo, que ten uns recursos moi potentes, pero, sen embargo, isto non serviu para xa non só fixar poboación, senón que para incluso aumentar, non? Entón, se a primeira pregunta que lanzo, por que pensades que sucedeu isto? Vaya pregunta para comenzar. Sí. Pois mira, eu teño unha teoría ou algo que sempre digo que Ourense sempre máis, non? Entón, nós temos os mesmos problemas que Galiza, pero sempre un pouco máis. Hai despoboamento? Nós máis. Hai problemas para fixar industria? Ourense sempre máis. Hai calor? Máis. En Ourense, cambio climático? Máis. E agora xa falando en serio, creo que iso pasa por unha dobre razón, non? Por unha banda, nós, como parte do país, sufrimos pois as consecuencias que ten Galiza, froito do centralismo estatal, non? E de que moitas decisións se toman en contra de Galiza empregando os nosos recursos para intereses alleos, pero aquí en Ourense temos un plus, non? Eu a veces un pouco medio en broma, medio en serio, falo de que tamén sufrimos o imperialismo da P9 e que moitas veces pois as decisións acaban favorecendo o eixo atlántico, favorecendo as zonas máis industrializadas e un pouco Ourense, o sur de Lugo, que o oriente sobre todo, pois acabamos quedando atrás nunha posición un pouco colonizados polos demais, non? Facendo un pouco esa analoxía do problema que temos como galegos e galegas, que ao final é a razón que está de fondo, non? É que nos influe máis aos seus ourensanos, pero que é un problema de país, non é de localismo. Eu concordando así con todo o que dixo Noa, a verdade, eu creo que tamén temos outro problema engadido, que Ourense a cidade non ocupa a centralidade do territorio. Entón, aquí, bueno, Puga é moi perto de Ourense, pero aquí estamos dúas persoas que somos de lonxe, e é verdade que o feito de non ter unha cidade de referencia próxima na que podas interactuar de forma diaria con todos os problemas de comunicación, servizos e demais que temos na provincia tamén fai, como decía Noa, que na migración neste caso pois tamén sexamos máis que o resto do país, non? En Valdeorras, non sei se unha cousa de Valdeorras específica, pero nos está pasando unha cousa nos 2-3 últimos anos, que despois de 2 décadas baixando poboación de forma continuada, 2-3 décadas casi, baixando de poboación de forma continuada, fai 3 anos paralizamos esa dinámica. É verdade que a xente daqui está emigrando igual, pero estamos sendo xa receptores de persoas migrantes. Nos levamos, no caso da Rúa especificamente, que é do que máis podo falar a día de hoxe, o 14% da nosa poboación censada naceu fora do territorio estatal, e levamos 2 anos aumentando en poboación. É unha dinámica que de momento continúa, nos estamos censando xente todos os días, xente de fora, sin embargo a nosa xente sigue marchando, non? Iso, bueno, hai que facerse, eu creo que os galegos do presente e do futuro pues, seremos diferentes do que éramos até o de agora, tamén penso. Eu ligando co que dice ela, tamén no caso de Vilar de Santos, que é do que máis o mellor podo falar, tamén estamos notando exactamente o mesmo, que sí que tamén estamos recibindo persoas migrantes que veñen e que se empadronan ali e que están empezando a traballar ali. Entón tamén conseguimos frenar o despoboamento, nós ao mellor non era tan pronunciado porque somos un concello pequeno, pero sí que incluso estamos conseguindo que cada vez haxa máis xente. O caso de Vilar de Santos tamén é un pouco paradigmático, porque ali, sendo un concello pequeno, conseguimos ter un parque empresarial pois, que dá traballo a máis de 100 persoas. Entón podemos dicir que hai xente incluso de Xinzo ou de Verín ou de Ourense ou de Allariz que veñen traballar a Vilar de Santos. Estamos nos encontrando con que moita desa xente sí que nos está demandando unha vivenda para vivir ali, para virse a vivir a Vilar de Santos. Sin embargo, hai unha falta de que nós lle podamos ofrecer esa vivenda, porque todas aquelas que están habitables, pois están habitadas por xente, e as outras están en pésimas condicións. Entonces é difícil de que poidan acceder para vir e para quedarse a traballar ali. E outro dos problemas que eu creo que pasou na nosa provincia é que creo que temos unha provincia moi rica, pero que está bastante empobrecida, sobre todo porque se abandonou o rural, porque se abandonou a agricultura e a gandería e outras cousas como podría ser a silvicultura ou a apicultura. Tamén temos o problema do minifundio, e que a verdade que non temos parcelas moi grandes, e como non se fixo a parcelaria en moitas zonas, e inda que se fixara, as parcelas siguen sendo pequenas, moita xente abandonou a agricultura e acabou marchando para vilas e para cidades e incluso para fora. Entón, ese tamén é un problema que eu creo que se deu moito nesta provincia. Bueno, os que xa imos tendo unha idade, eu particularmente, coa perspectiva de 40 anos, a transformación da provincia de Ourense foi tremenda, foi brutal, non? A ver, a min tocoume incluso o franquismo,
os efectos do franquismo aquí xa empezaron a notar a definición do que actualmente é a provincia. O tema de emigración foi terrorífico na provincia de Ourense. Houbo xeneracións que acabaron emigrando, non? A fisonomía e a economía productiva do país empezou a cambiar aí. A ver, foi no 54 cando empezou a gran forestación de piñeiros, non? Aquí non se chegou a implantar o eucalipto, pero sí basicamente de piñeiros. E foi cando, despois do franquismo, veu o posfranquismo e non arreglou nada. É dicir, nese sentido, tivemos, aínda así, nos anos 80 e pico, cando foi a entrada no mercado común daquelas, unha oportunidade histórica para consolidar unha base productiva centrada no sector agrario, porque sí, porque tiñamos capacidades, e ao revés, o que aconteceu en aquel momento foi, a nivel de agricultura, as decisións axudaron a agricultura mediterránea, por decirlo así, en detrimento do noso modelo de agricultura. Parecen decisións que non teñen moito que ver, que poderíamos arreglarnos de outro xeito, pero non foi así. E a situación acabámola pouco a pouco, co paso do tempo, vaise deteriorando, acabámola vendo hoxe en día. E efectivamente estamos nunha situación de despoboamento terrible. Hoxe hai seguramente máis de 1000 povos que teñen unha ou dúas persoas vivindo. No decurso de 5 anos, pois vanse a quedar totalmente abandonados, como xa hai outros moitos. A mí pareceme moi importante a perspectiva histórica que dá a Puga, non? Porque moitas veces dice que hai un problema de despoboamento en todo o noso territorio máis próximo, non só noutros puntos do Estado, senón tamén a nivel europeo e demais, e que é un problema compartido, igual que o avellentamento ou unha dificultade, non? Ou unha característica. Non vamos dicir que avellentar é un problema, porque vivir máis anos é unha sorte, pero é certo que moitas decisións que se tomaron nese momento condicionaron incluso a nosa morfoloxía, non? Estou pensando pois que no franquismo se secou a lagoa de Antela, que hoxe se está intentando recuperar, e que iso condicionou moito a nosa vida. Estou pensando no desenvolvemento da gran hidráulica, non? Ourense, as nosas comarcas teñen o 50% da gran hidráulica do país, e a maioría construíronse e decidironse durante o franquismo, moitas con oposición popular, con moita violencia, e iso condicionou absolutamente todo despois, non? Houbo grandes partes do territorio que se baleiraron, zonas estratégicas como a do Ribeiro, estou pensando, as que se quitou capacidade produtiva, e iso condicionou todo o resto, non? Entón tamén a veces, cando xe damos debates que nos levan a certo franquismo industrial ou franquismo enerxético, pois creo que o nome ou o alcume que se lle pon é moi oportuno, porque en algunhas cousas estamos repetindo a historia. E hai unha cuestión que comentastes, non? Que estaba medrando, chegando bastante xente que non é do Estado español, non? Migrantes, tanto en Vilar de Santos como na Rúa. Eu lía hai pouco tamén, penso que foi, creo que non meto a zoca, foi en Berea, que tamén están incluso conseguindo recuperar a poboación, e a gran maioría é xente que ven tamén do estranxeiro. Entón, a vez tamén a xente que é dali está emigrando. Entón, a miña pregunta é, quero dicir, por que tedes detectado isto? Se é porque van a estes concellos a traballar un sector concreto ou pola vivenda, ou por qué? Porque é unha cuestión moi interesante que está tamén a pasar noutros concellos, non? Eu creo que son causas moi diversas. No caso de Valdeorras, perdón porque é o que máis coñezo, non? Pero hai unha migración moi variada, e entón atopa situacións. Hai moita migración latinoamericana, evidente, moita migración portuguesa tamén, pero despois hai moita xente marroquina que está vindo ao interior de Galiza. O motivo polo que empezaron a vir, non sei, e ademais hai como unha separación de traballos en función da orixe. Esta é unha realidade que estamos vendo, non? A xente latinoamericana está traballando moito en atención a persoas dependentes, sobre todo as mulleres, non? Na hostelería, no sector horeca, tamén tanto as mulleres como os homes. Sin embargo, a xente marroquina está traballando moito no campo, moito en Valdeorras na Viña, e tamén no sector do monte, que é un sector que no noso territorio non está desenvolvido como no resto, como na zona costeira, non? Como na franxa costeira desa forma tan terrorífica como está ali, pero nós temos moitísimo monte hoxe sin desenvolver, e esa xente está traballando moito aí. Despois nos que está vindo xente que fuxe de territorios que están en distintos conflictos, temos xente, hai unha casuística moi diversa, pero é verdade que está vindo, polo menos no noso caso, xente
con moita gana de traballar, con moita gana de integrarse, non estamos facendo un traballo, creo que é moi importante facer o traballo de que a xente que veña sexa galega de verdade, non? Que poida participar da vida de aquí, que non se xeneren guetos e que haxa esa capacidade de interactuar no día a día coa xente. Eu creo que é un traballo que temos que facer desde aquí, coa colaboración tamén da xente que ven de fora, non? A mí pareceme moi interesante isto que di María, non? E creo que a realidade de todos estes novos galegos e galegas non é tan distinta da, por exemplo, dos meus pais. Os meus pais, que eran galegos os dous, coñeceronse en Suiza porque os seus pais e toda a aldea, o sea, toda a zona de Barra de Miño de Coles emigrou a Suiza un seguindo os outros, non? E o meu avó sempre me contaba que iba o tren con media aldea cara lá, non? Entón, creo que o que temos que facer un pouco o que dicía María, non? Que facemos coa integración de todas estas persoas, non? E creo que aí temos unha potencia enorme, que estamos tendo persoas máis novas, que era un pouco o que precisábamos, asentándose no noso territorio, non? E creo que é fundamental iso que di María da integración. A min preocupame moito o discurso fascista con todas as letras que se está vendo agora, por exemplo, coas menores migrantes que están entrando por Canarias e a través nas pateras, e que se faga un discurso a veces desde o goberno galego de que non hai recursos aquí para integralos e integralas, non? Cando primeiro hai recursos económicos, segundo, pois en Ourense que é máis habitual que pechen escolas e abran tanatorios, pois non estaría mal que fixáramos poboación, non? E se mantiveran as escolas ou se abriran outras novas, non? E creo que aí temos unha potencia nesta parte do país tamén moi importante para algunhas zonas do territorio, pois volver poboalas, non? E que nese sentido temos unha venta aberta. Ainda outro día que estábamos pugallou polos maios, pois algúns dos gañadores dos maios eran eses novos galegos, non? Que gañaron algunha copla ou algunha celebración. Iso é unha lección tamén para as que temos abandonado un pouco. Eu creo que ademais, perdón mencionando isto último, o tema dos maios vai moi ben, porque eu creo que tamén un repto que temos ante a xente nova que está vindo, hasta estes novos galegos e galegas, a cuestión lingüística, porque é verdade que non estamos a detectar tamén, eu creo que ves dúas perspectivas moi diferentes da xente que non ten o español como lingua primaria, polo tanto son moi abertos a coñecer o galego e a ver a súa utilidade xa de entrada, coa xente que ven, sobre todo de Latinoamérica, que teñen o español como primeira lingua, que lles parece que non hai unha necesidade en orixe, non, de coñecer unha segunda lingua porque se poden desenvolver ben. E creo que é moi necesario tamén facer políticas nese sentido, non? Porque a cuestión lingüística se pode perder nesta dinámica. Aquí nas comarcas de Valdeorras e a comarca da Limia sempre houve unha convivencia, por exemplo, con moita xente portuguesa que viña a traballar a Lousa particularmente, e na comarca da Limia tamén, quer dizer, sempre houve esa convivencia sin ser ningún tipo de problema, non? Un pouco en contra do que tú dices, creo que ven moita xente de Latinoamérica e sí que falan español, pero sí que aprenden a nosa lingua, non teñen problema ningún en aprender o galego, non o falan eles, pero sí que o entenden perfectamente ao pouco tempo. Nos o que topamos é que hai que buscar a utilidade. Nós estamos facendo cursos, por exemplo, onde está a utilidade? En atender, por exemplo, antes falaba que un traballo que emprega moita xente que ven de Latinoamérica é a atención a persoas dependentes. Entón, aí onde se ve a utilidade, aí sí. Se non tens que comunicarte con unha persoa especificamente que necesite falar en galego, pois algo que nos estamos a topar. É verdade que Valdeorras somos unha comarca especialmente españolizada en relación ao resto do país, xa da xente daqui, e tampouco van facer a xente que chega de fora o que non fan os galegos e galegas que somos daqui, esta é a realidade. No noso caso, como dicías tú, de que a xente marchaba aquí para Suiza, pois iba levando a outros, ali sí que pasou bastante eso, sobre todo empezaron a vir algunha familia de Cuba, e pois xa viñeron moitos máis cubanos, entonces nós ali a maior parte da xente que temos estranxeira é de Cuba, están perfectamente integrados, non falan o galego porque chegalle con falar castellano, pero entenden perfectamente que non lle falamos galego sin problema ningún, e teñen ali traballos e traballan sin problema ningún. Bueno, vou dar dous exemplos. Nos grupos nos que alternamos así actividades, digámoslo, lúdico-deportivas por WhatsApp, que é a rede social, que si é unha rede social, a única que eu teño, participa xente, pois, que son son colombianos e outros, fíxate, senegaleses. A min respóstanme con un grande esforzo por parte deles en galego, fan un esforzo de respostarme en galego, cousa que lle agradezo moitísimo, no? Cando interaccionan con outras persoas que escriben en español, pois fan en español, pero a veces a min, cando me respostan a algo que lles pregunto tal, fan o esforzo de facelo, xa digo,
por un lado colombianos, por outro lado senegaleses. Por engadir un tema novo aquí, entrando do terreo do moderador, pero relacionado con isto, non, coa multiculturalidade e coa relación que temos con outros povos, creo que precisamente un dos problemas de Ourense foi históricamente que non aproveitamos a nosa relación con Portugal ou que nos levaron a non aproveitala. Un exemplo claro son as infraestructuras, non estamos apenas na nosa parte de Galiza conectados e conectadas adecuadamente. Un exemplo é a zona de Celanova, non? Outro exemplo tamén o tema da lingua. Na Escola de Idiomas de Verín non se oferta portugués, é algo prácticamente inaudito, na maioría dos institutos das comarcas de Ourense tampouco, non? Entón, pois, creo que tamén un dos nosos problemas é que temos vivido nos últimos anos, quizáis, máis, de costas a Portugal, cando tamén hai que ver que co norte de Portugal compartimos moitos problemas ou compartíamos algúns de desindustrialización e eles nalgúnas cousas van remontando, non? E a min, sobre o que estades a comentar e antes avanzar a seguinte pregunta, sí que na cuestión do idioma eu vexo tamén por orgullo galego, non? Moita xente que ven do estanxeiro que xa di, non, que non atopa moitas veces recursos a Xunta para aprender o galego, que é unha cuestión moi importante, e logo tamén que o discurso este de, bueno, vai vir xente de fora, que é un discurso farcista, efectivamente, vai vir xente de fora, entón o galego vai se deixar de falar. Pero digo, claro, por exemplo, onde vivo eu, en Vigo, ali a gran maioría dos galegos e galegas falan castelán, entón a xente que ven de fora vai se adaptar ao que ve ali a súa realidade, entón non podemos botar a culpa e a responsabilidade nunhas persoas que simplemente ven e imitan, non, o que ven, non? Entón ese sí que é un tema que eu creo que utilizan, non, o tema do idioma como unha ferramenta para xerar racismo cando o problema non é ese, non? Pero en todo caso, para avanzar a seguinte pregunta, sí que quería sacar un tema moi importante que é o da sector primario, non? O sector primario chega a ter moitísima forza en Ourense, nas distintas comarcas, non? Pero é certo que precisa tamén digamos, compaxinarse cun potencial industrial. Entón, a pregunta que lanzo é como compatibilizar ambos sectores. Non cabe dúda de que o sector primario ten que ir da mão do sector industrial. É dicir, é bastante triste, por exemplo, na comarca da Limia, que se producen moitísimas patacas, sin embargo, solamente hai 2 fábricas de patacas fritas bastante pequenas, que por certo están riquísimas, as Jalir e as Guais, fago aquí publicidade. Pois sí, pois sí. Pero claro, moita da pataca que se acaba producindo na Limia acaba marchando a fábricas de fora, que son as que lle dan o valor engadido, e son ao final as que ganan ese diñeiro a maiores do que se pode ganar aquí. E tamén estamos vendo, por exemplo, que cada vez é máis frecuente pues, comer alimentos precociñados, e non é unha fábrica de tortillas, por exemplo. E tamén vas a calquera festa, e hai patacas fritas destas que che venden de bolsa congeladas, e non hai ningunha fábrica deso. Entón, eu creo que o que hai que facer, ademais de producir un produto de calidade, é tratar de ter tamén a industria da transformación para lle dar un valor engadido e poder crear un montón de postos de traballo e poder crear unha maior riqueza. E iso vai ligado da man ao sector primario, debe ir ligado pues, tamén co sector da industria. Claro, vou poñer un exemplo que é do ámbito forestal. Temos en Ourense, eu creo que eran 500 e pico mil hectáreas de monte, non? Moitas comunidades, casi a mitade das comunidades de montes que hai en todo o país, hainas en Ourense. Das máis grandes, hai comunidades de montes de casi 4.000 hectáreas. Por tanto, un sector forestal potentísimo. Hasta hai 20 anos, en todas as comarcas de Ourense había pequenos aserradoiros. Hoxe prácticamente non queda ningún. É máis, estamos importando a madeira prefabricada xa pois do norte de Europa, cando aquí temos un potencial enorme. Estamos con esa produción de piñeiro que boa parte ou se vai a Finsa ou se vai a Portugal, que son os que veñen a compralo aquí, non? Bueno, poño o exemplo forestal, pero iso contraponse, por exemplo, con outra produción moi importante nesta provincia que é o sector vitivinícola. Aí sí que houbo a produción ligouse á elaboración, e hai en estos momentos unha mellora en todo eso, porque hai pequenas producións que pequenas adegas están sacando uns viños de excelente calidad. Sí, pero ollo, hai en determinadas comarcas onde está acontecendo o contrario, que veñen as grandes adegas
de fora a facer grandes plantacións. O sector vitivinícola está en un grande cambio. Do exemplo de Valdeorras, ou digo, da Limia xa falou aquí Marcos, non? Pero temos, por exemplo, outro sector que hai moitos anos era moi potente aquí en Ourense, chegou a haber 10.000 explotacións lácteas. Eu non digo que tuvera que hoxe haber 10.000 explotacións lácteas, pero en torno ao sector lácteo xenerábase moita empresa, moita industria, moita economía. Hoxe están absolutamente desaparecidas. Creo que quedan 35 explotacións en toda a provincia de Ourense. E no sector do vacún de carne, en extensivo, que é o que hai maioritariamente, tamén se reduxeron casi nun 70% e non hai prácticamente transformación. É un dos retos pendientes que temos, non? Eu, agora que falaba do tema do sector lácteo, eu, como urbanita que son, unha desgracia como outra calquera, bueno, todo urbanita que podemos ser do barrio da Ponte, recordo que cando empecé a coñecer cousas do sector primario, non, e a traballar con xente do sector, unha das persoas que máis me axudou e que máis me ilustrou, díxeme, bueno, primeiro que tens que saber é que a vaca leiteira en Ourense é unha especie en perigo de extinción, non? E recordo, agora non nos teño na cabeza, pero de ver desde o ano no que eu nacín ata a actualidade o número de gando, non? El leiteiro que foi debecendo é prácticamente sintomático co devalar, non, demográfico e do resto de Ourense, non? Eu creo que un sector estratégico, e creo que tamén nos últimos anos vimos que era fundamental recuperar o agro e o sector primario en Ourense tamén por unha estrategia de país, por dúas cuestións. Primeiro xa, do que máis nos atinxe a nós, porque é un elemento clave para a custodia do territorio, para abordar a prevención dos lumes, e máis aínda neste contexto de agudización do cambio climático, e en segundo lugar porque tamén todos como sociedade acabamos de vivir aí nada unha pandemia, estamos vendo tamén todas as tensións xeopolíticas e conflitos bélicos que hai no mundo, e onde a alimentación é algo absolutamente estratégico, e que é de estúpidos e de estúpidas non ter o país a producir e non ter o sector primario de todo o país e de Ourense en particular, que ten unha potencia enorme por estar medio abandonado a producir, non? E que é cortomirismo. Ninguén máis quere intervir? No, eu estou bastante de acordo no que dice, que temos unha provincia moi rica porque é moi fértil. O noso terreo é moi fértil e podría producir casi calquera cousa. O que pasa é que hai que mirar que cousa se pode producir mellor en cada sitio. É entendible que ao mellor nos montes de Bande, por exemplo, ou nos montes de Lobios, non vamos sementar patacas, porque a mellor a leira non se adecúan o suficiente. Pero sería un sitio excepcional para sementar mazairas, como é en Cataluña. Pois aquí prácticamente non hai mazairas. Ou sería un bo sitio para facer apicultura. Vemos que hai, por exemplo, grandes problemas coa vespa velutina, e a Xunta anda por aí dando paros de cego, que lle dá diñeiro a Seaga, creo que é a Seaga, non? Para que vaya a cambiar, para que vaya a mirar dos nidos, e habitualmente hasta non van ou van tarde é mal. Entonces, ese país todo que está abandonado, sobre todo zonas de montaña como Bande, como Lobios, como Entrimo, como outros sitios así, pois poderían producir moitísimas cousas que non se están producindo. Eu fago unha reflexión, chegado a este punto no ano 2025, e aparte, xa digo eu, que en 40 anos fun vendo a evolución dos sectores económicos, especialmente do sector agrario, por toda a xeografía de Ourense, hai unha parte irrecuperable, ou moi difícil de recuperar, no ámbito agrario me refiro, pero iso non quere dicir que non sexa recuperable a economía rural, porque en moitos puntos temos unhas posibilidades enormes de outro tipo de actividades no medio rural que non teñen por que ser única e exclusivamente agrarias. Temos algúns exemplos, hai persoas que están tomando iniciativas, hoxe incluso co tema do teletraballo, ademais, ou pequenas empresas que facendo ben as cousas con un pequeno estímulo, con unha pequena axuda, e sobre todo, se se dotara de servicios ao medio rural, seguro que eso aumentaba. Porque a actividade productiva agraria vai ser moi difícil de recuperar en todo o territorio. Pero iso non quere dicir que en ese territorio non se pode recuperar a economía rural. A economía rural pódese facer con pequenas empresas que se asenten aí, pois, por exemplo, se hai unha fiscalidade adecuada, se hai unhos servicios que se lle preste a esas empresas ou esas persoas que queren emprender. En fin, que iso non é... non chegamos indo ao punto de non retorno, pero estamos moi cerquiña, Eu, por che levar a contraria, sí que creo que a terra é recuperable, pero en cada sitio que a súa cousa. Por exemplo, hai en sitios que se dan ben aos castiñeiros, a castaña é un produto que ten un valor engadido tremendo, e non se están plantando castiñeiros, porque a Xunta non está dando diñeiro para eso, está dando diñeiro para plantar eucaliptos. E hai outros sitios que non se poden plantar castiñeiros, pero plantanse mazairas ou plantanse pereiras, ou incluso o kiwi. Na zona da Baixa Limia dáse ben o kiwi. Olivos. E aquí Galicia foi unha zona na que se deron olivos durante moitísimo tempo.
Estánse Pois plantando. eu creo que o terreno sí que é recuperable pouco a pouco, pero é recuperable. Eu O quería- terreo, perdona, son un Non, apuntamento. O nada. terreo é recuperable, claro que este país é impresionante, pero o problema é que non imos ter xente, por lo menos nun período moi curto, para poder Claro, o sea, aproveitar ese terreno. isto é a largo Xa non hai prazo. políticas de aproveitamento do territorio, E pero que o vamos a hacer problema é por que a situación demográfica lévanos a que non teñamos xente para traballar ese territorio. E aí tens que dar razón. Efectivamente, eu creo que temos un problema evidente que o que decía antes Noa de que vivamos até ben maiores está moi ben e é fantástico e un logro como sociedade, non? E nós temos estes índices de avellentamento importantísimos, pero eses índices de avellentamento condicionan a nos moitas cousas a nivel económico e social, non é evidente. Entón, o relevo xeracional, primeiro, o relevo xeracional das industrias agroalimentarias que hoxe están xa en produción e logo das posibles que se poderán crear, non? Se non temos xente en idade de poder crealas é moi complicado. Nós temos efectivamente un territorio moi fértil que vale para moitísimas cousas, pero ten que haber xente que pode iniciar eses traballos. Nese sentido, a xente que está vindo de fora é un grandísimo recurso para iso, pero creo que tamén, creo que dixeche tú, a administración, a Xunta de Galiza non apoia este tipo de iniciativas, porque aquí somos todos moi liberais a veces e apoiamos moitas industrias que queremos cando queremos, non? E a Xunta de Galicia hoxe do Partido Popular ten moi claro que modelo económico quere para o rural e que modelo non lle interesa, e eu creo que ao final sempre falamos, a veces que falamos de que o PP non ten un modelo para o rural, eu creo que o PP ten un modelo clarísimo para o rural, que é deshabitalo, porque é un rollo darlle servizos ao rural, é moi caro, é custoso, e ao final eu creo que tu vives no rural e eu tamén nos botan do rural porque non hai que ser un herói nin unha heroína para vivir no rural, e cando tú non tes acceso a servizos, a comunicacións, as cuestións máis básicas, ao final a xente é que non queira estar no rural, que hai unha calidade de vida tremenda e hai unhas posibilidades inmensas, é que non tes os recursos mínimos para poder vivir dunha forma aproximada como se vive nunha cidade, non? Eu creo que este é un problema grandísimo que está fomentado pola administración, que non ven de la nada, o despoboamento non ven da nada, hai políticas que che dicen, non, para ter acceso a servizos sanitarios tens que estar nunha cidade, para ter acceso a recursos educativos tens que estar nunha cidade, e así todo, non? Porque non te podes nin comunicar a día de hoxe, e nesto son iguales o Partido Popular e o Partido Socialista, e da igual que en goberne, porque as dinámicas que estamos vendo agora en Agudiña son exactamente as mismas, independentemente de quen este no goberno. A min tamén quero meterme nunha cuestión concreta que é en Valdeorras, aínda que tamén isto podedes intervir para extrapolar a outras zonas de Ourense, non? Pero é que é certo que se vamos a Valdeorras destaca por dúas cuestións fundamentais, ou polo menos cara fora é o que se coñece, non? Que o sector da lousa, que tivo máis que tamén ten un potencial enorme, que creo que agora tamén está afectando a globalización, a intervención de outros países, etc. Non? Pero tamén ten unha denominación de orixe que mostra que ten un potencial no sector do viño moi grande. Non? Sen embargo, e isto é unha percepción que teño eu tamén, que ao longo dos anos isto non foi acompañando nun crecemento constante de poboación, que dinamice tamén o pequeno comercio, non? O comercio local. Entón, pouco se tedes detectado por que sucede isto, que medidas se poderían tomar, non? Para correxir e que todos estes sectores repercutan e xeren tamén outra economía a vez, non? Na zona. E tamén, repito, isto podemos leválo a outras zonas de Ourense, pero sí que quería centrarme en Valdeorras porque creo que é unha comarca moi destacada nisto. Eu creo que é unha pregunta extensa. Eu creo que Valdeorras é unha comarca un pouco atípica no contexto ourensán, porque temos unha industria moi potente, somos despois da comarca da cidade, a comarca máis industrializada de todo o territorio. É verdade que a lousa viviu momentos millores a nivel, non o sei, se vive momentos mellores, é un debate que temos moito ali. Que pasa hoxe coa lousa? Hoxe o capital da lousa está en mãos estranxeiras de grandes fondos. Os grandes fondos seguirán tendo as canteiras en Valdeorras mentre sexan rendibles económicamente, e cando non, nos temos clarísimo que poñerán o peche. Sería debatible se cando esas canteiras estuveron en maus locais, esas maus pularon polo territorio como podían ter feito, non? E a Nacional 120 que é o gran exemplo, non? De que, porque se un sector industrial como o sector louxeiro que move
económicamente o que move, se tuvera plantado no seu momento e pedir unhas comunicacións dignas, os partidos políticos podemos pedir o que queiramos, pero as empresas lle fan caso. Entón, bueno, sería moi debatible eso, ¿no? Despois temos un ADO que, como mencionou antes Puga, bueno, varias persoas, efectivamente está, eu creo que nun bon momento, moi amenazada tamén polo que decía Puga, non? Están vindo a todas as DOs de Galiza, grandes grupos foráneos. Eso ten unha vertente boa, porque entendo que se refire a que temos viños de moi boa calidade e por eso chaman a atención, ¿no? Porque nos competimos en calidade, non competimos noutra cousa. Entón, está moi ben que veñan, pero o que nos interesa é que o esforzo local, ¿no? E que sexa o capital local o que fomente iso. No que dices do comercio, eu creo que é un problema generalizado. Valdeorras non é diferente do resto do país neste sentido. O comercio online é unha realidade aplastada, apabullante, non? Para todo o comercio. Eu creo que o comercio local, non só que temos detectado ali, que sobrevive e incluso crece cando ofrece un produto diferenciado. Tú ofrecerás cousas, o sea, calquera cosa podes comprar online, pero cando vou a unha tenda física, pois me terán que ofrecer unha atención ou un produto especializado que sexa máis fácil. Pero isto pasa en Valdeorras e pasa no resto do país. Valdeorras igual, o feito de estar lonxe dunha cidade facilita que haxa máis comercio sobrevivindo, probablemente, porque tes máis dificultades de moverte, xa non só online, evidente, non, pero non a cidade para facer as grandes compras que se fan igual noutras zonas. Entón, ali sobrevive máis, dentro das dificultades evidentes que ten. Porque ademais Valdeorras, isto xa é un pensamento propio, eu creo que mira máis case cara a Ponferrada que cara a Ourense pola cuestión das comunicacións, non? Que non que mires, é que non tes máis remedio. O barco, que é a capitalidade de Valdeorras, está a 45 kilómetros de Ponferrada e está a 130 kilómetros de Ourense. Claro. Entón, e hoxe se ven moito Ourense e se mira moito Ourense porque nos quitaron os servizos sanitarios, esta é a realidade. Entón, hoxe a xente de Valdeorras se ten que desplazar moitísimo máis a Ourense que antes, porque antes o hospital público, ou que era o Hospital Comarcal de Valdeorras, que se chamaba así, tiña unha serie de especialidades que hoxe nin podemos soñar. Entón, agora hai que mirar máis a Ourense, nos quitaron os trenes, nos quitaron os autobuses, pois está complicado vir. Pero a cidade de referencia, a verdade, que sempre foi Ponferrada, pero por proximidade e por comunicacións, claro. Sí, a ver, Valdeorras fomos arrinconando ali, non? Ese é a realidade, non? É un rol bueno, da Valdeorras. Desenvolveuse económicamente, claro, cando se empezou a explotación da lousa por parte de empresariado basicamente da comarca, non? Que xenerou moita economía, que eso acabara repercutindo nun desenvolvemento económico sostido no tempo, pois sí que efectivamente xa hoxe en día hai dúbidas, non? E o risco que pode acontecer agora coa entrada deses capital foráneo é cando deixen de explotar a lousa, como vai quedar todo eso? Como nos vai quedar o territorio? Falamos un pouco ao principio ti tamén do espolio, non, que temos en Ourense. Bueno, pois ese vai ser un bo exemplo do que poida acontecer, non? É certo que o sector do viño é un sector que é puxante, que está funcionando, o tema do godello xe pois está ben, pero, a ver, non teñamos miras curtas, porque o mercado nestos momentos, no caso do viño estou falando, pídenos viños brancos e temos uns excelentes viños brancos e, por tanto, vamos a dar viños brancos, sí, pero é que o mercado tamén é para onde o leven, Valdeorras, ou Ribeiro, ou Rías Baixas non vai ser quen marque o consumo de viño no mercado mundial. Non, eso vai nos vir dado. E ao mellor, dentro de 10 anos, que? Vale? Entón, temos que ir pensando e organizándonos tamén, vendo o que se nos vai vir, por exemplo, no tema dos tintos. Na comarca que está ao lado, Ribeira Sacra, está nunha situación moi complicada a nivel vitícola, que nos toca tamén a provincia de Ourense, non? Por os tintos, por o tema dos tintos. Pero que isto fai 7, 8 anos víase vir o problema nos tintos, non? Por que non se fixo? E iso é unha cuestión política, Eso é unha cuestión política. As adegas por si soas, ou os viticultores ou viticultoras por si soas, non teñen capacidade de organizar a 10 anos vista unha economía social. Eso ten que ser a administración quen poña as ferramentas a ese sector para que vexa o que vai acontecer dentro de un tempo. E o caso do tinto víase vir. No momento en que empezou a toser Francia, as denominacións de orixen francesas, acabou acatarrándose a Rioxa, e hai que collemos unha gripe criminal. Claro, bueno, pois, ollo, non vai acontecer eso mesmo co godello dentro de 10 anos,
Non, hoxe está nunha situación boa, pero ollo co que pode acontecer. Hai outro sector moi importante tamén en Valdeorras que está pouco explotado, que é o sector forestal, en todo Ourense, pero tamén o sector forestal. Bueno, non vamos falar dos lumes que houve hai uns anos que foron terroríficos e deixaron aí, bueno, unha huella, unha pegada fastidiada, non? Co cal, o comercio xa explicou María que vive ali o día a día como está, pero eu creo que nese sentido non deixa de diferir moito do resto de cabeceiras de comarca da provincia. Dá má sensación de que a situación é parecida ao mellor en Verín, a situación no Ribeiro é complicada tamén, Carballiño. Eu Xinzo creo que se defende un pouco mellor, non? Eu creo que Xinzo que sí. cada quen barre. Deféndese un pouco mellor dentro do que cabe. Ali hai un sector primario moi importante, tanto ca pataca como co cereal, como incluso ahora bastante horta, con cebolas e repolo que se está sementando. Tamén é importante o sector gandeiro, sobre todo con granxas de coren, pero bueno, que dan de postos de traballo a moitísima xente, hai moitas familias que viven gracias a eso. Entonces eu creo que a Limia está un pouco a mellor aguantando o tirón de que non haxa tanta xente que marche, pero o problema do despoboamento en zonas da Limia que xa se quedan un pouco afastadas do núcleo, mellor falamos de Porqueira ou falamos de outros sitios así, están sufrindo o despoboamento, eu creo que dunha forma bestial. E sí que están perdendo xente pois a patadas, e creo que o principal problema pois é a falta de oportunidades, a falta de traballo, a falta de comunicacións, pois a falta de oportunidades que hai no rural. Eu simplemente nada, unha reflexión telegráfica que creo que Valdeorras é para todo o mundo un aviso a navegantes, non? Creo que especialmente o que aconteceu coa lousa, non? Que nos manda unha mensaxe ao resto do país e o resto de Ourense, agora mesmo que estamos vivindo un novo boom da minaría, non? Que non somos un territorio estratégico canto a minerais, valga a redundancia, declarados estratégicos pola Unión Europea, un pouco hai que ver a foto de atrás, non? E dicir, vale, pois anos de explotación canteira ali na rúa, no barco, en todo ese territorio, pois adoleceu dunha falta de transformación e de peche do ciclo productivo, que é moito menos complexo que os minerais do que falamos hoxe en día, pero que non se aplicou unha visión tampouco de intervención da administración para que houbera un apoio pois no sector tamén universitario, que houbera, bueno, outro tipo de cuestións, incluso do punto de vista da explotación turística, de poder ir ver case unhas instalacións bellas e facer algo así, ou da reciclaxe de minerais, que tamén é algo aínda moi pendente de traballar. Entón agora, cando temos outros debates en riba da mesa, non? E se nos di que hai que poñer o territorio para que se explote o mineral e se leve para transformar noutros puntos do Estado e noutros continentes, pois a pregunta é un pouco quizáis aquí non podamos facer todo, pero algo poderá quedar en Ourense, algo poderá transformarse aquí, teremos que poñer tamén exixencias do punto de vista da explotación pública, que unha porcentaxe das ganancias vayan directamente para os nosos orzamentos e para ter a nosa sanidade e outros servizos, non? Entón, bueno, creo que hai exemplos que coller, non? De Valdeorras e de agora facer unha lectura para o resto do país pensando no que se nos fixo noutras partes, non? Tamén quero meterme aí, hai outro problema máis que é o dos encoros, que tamén dá eso para falar moitísimo, pero que Ourense tamén destaca, non? Hai moitos encoros que agora non vamos a entrar a nivel histórico como se construiu todo iso, a represión que houbo, o desplazamento de aldeas enteiras, non? Pero é certo que é unha realidade que está aí, non? Que podría ter un aproveitamento moito maior do que ten, pero eso, a realidade é que non teñen un aproveitamento diversificado, non? Entón, por que pensades que sucede isto? E sobre todo tamén, que medidas poderían tomarse para repercutir, para darlle a volta a esta situación, non? Sí, o primeiro xa antes de todo é que nos tomaron históricamente o pelo, que temos o 50% da gran hidráulica do país, e que iso non ten un retorno económico directo, que é algo brutal, pero nin a través dunha política impositiva mínimamente seria nos concellos da contorna, nin dunha porcentaxe da produción que vaya directamente para o público. Estas son infraestructuras que están sobradamente amortizadas, que as eléctricas se lucran a saco. De feito, vivimos varios episodios de baleirado de encoros vulnerando a lei, con consecuencias medioambientais e consecuencias tamén para o abastecemento da poboación, e aquí non pasa nada porque os grandes gobernos están ao servizo das eléctricas e das súas portas xiratorias, que iso xa é un escándalo de partida. Pero logo ten moitas máis derivadas.
privada, xa non como afectou o clima, etcétera, etcétera, sino que agora estamos vivindo tamén un boom de proxectos de gran hidráulica de novo, de centrais de bombeo e demais, que parece inocuo, pero por ser renovable non é inocuo, e logo por riba vemos como tamén isto supón no día a día moitos impedimentos, non? Eu recordo, por exemplo, na zona do Ribeiro, que cando gobernamos en Castrelo de Miño, que había moitas dificultades para poder facer actividades acuáticas e deportivas no encoro, para introducir cuestións de posibles navegabilidades e incluso para ver a explotación de algúns recursos termais, que é outro petate o termalismo que podemos abrir, non? Entón, tamén dentro de que xa temos esas instalacións hidráulicas e poderían dar moito de sí, incluso para poñer, que en moitos países estáse facendo, instalacións de placas fotovoltaicas que me trabo en riba desas superficies de auga, non? E ao final a resposta é que se pensa para fora e para os grandes intereses das eléctricas, e con isto remato xa outro petate, que moitas concesións públicas foron caducando, como a de Castadón, tantas outras, e non houve un intento por parte, neste caso, do Estado español, porque outro problema ourensán é que todos os nosos ríos están xestionados desde Madrid, nin tampouco, no caso de outras comarcas do país, da Xunta, de reverter iso para o público e explotalo directamente cunha empresa galega pública de enerxía, que sería algo perfectamente posible, que hai incluso empresas públicas de enerxía en Estados Unidos, o sea, que tampouco é a entrada pasado mañá do socialismo, que non estaría mal, sino polo menos dar un mínimo paso en que os recursos das e dos ourensáns e dos galegos e galegas revirta en todas nós, non? E non só nos señores de Iberdrola e de Naturgy. A ver, imos tirar cos encorios. Están aí, témolos. Xa os padecemos. Que pode sacar a sociedade galega e especialmente a ourensana de eso? Pois un beneficio económico, non? A ver, eu vou poñer un exemplo. Imaginémonos que Iberdrola, voulle poñer nome, despois vou afondar máis no tema de Iberdrola, vai a Arabia Saudí, fai 50 anos, se houbera ali un franquiño como houve aquí un francón, vai a Arabia Saudí e dille aos saudís: che, este petróleo que tedes aquí, me lo papo yo. E vos o que facedes é, en todo caso, traballar, e os recursos todos van pa Madrid. Bueno, salen dali, bueno, a patadas. Eso é o que está pasando. Un recurso que ali hai, que está servindo, nadan en dólares, aquí temos un recurso, estamos absolutamente explotados. É tan complicado eso que plantexaba Noa, por exemplo, de que nos favorezamos como sociedade dun recurso que xa leva moitos anos generando beneficios a esas grandes empresas. E falo de Iberdrola porque vou dar un dato. Iberdrola son tan carroñeros, supoño que non será un insulto como para que me denuncian, non? Bueno, son tan carroñeiros. É unha descripción. Exactamente. Non, porque son, ademais, porque se mentira, hai 7 meses na Deputación Provincial tivo o goberno provincial que levar un expediente para devolverlle a Iberdrola por un defecto, por certo, da propia Deputación Provincial. Aí sí que non foi culpa de Iberdrola, porque Iberdrola reclamou 1.200.000 euros do ICIO, do imposto, por cando se fixera o aumento da central dos Peares, e houve que devolverlle 1.200.000 euros a Iberdrola do erario público. É como se eu construí unha casa, equivócase o Concello a hora de cobrarme o imposto, eu reclamo ao Concello, ten que me devolver os cartos. A ver, que xa teñen expoliado ben os ríos desta provincia. Son tan miserables que hasta foron reclamar 1.200.000 euros. Que isto conecta, perdón Puga que te interrumpa, con outro gran problema ourensán que explica todo este panorama. A ver se o último problema que falamos, si falamos de cousas boas, que a Deputación de Ourense, como infraestructura parasitaria ao longo dos últimos 40 anos tamén. Patrimonio. Vou falar dunha máis que a Confederación Hidrográfica Miñosa. Claro, porque el falaba dos encoros e de como se pode aproveitar, non, a situación terrible que temos con todo o territorio expoliado por eles, pero que aí a Confederación Hidrográfica
é un hándicap importante. Falabas de Castrelo de Miño, pero que isto se repite en boa parte dos encoros do país, e aí máis aló de que as empresas son bastante reacias a que se utilicen os encoros para calquera tipo de actividade que poidan desenvolver os concellos neste caso ou as administracións, Confederación Hidrográfica acostuma a poñer bastantes problemas, non? Entón, ao final, te atopas con que tes os teus mellores territorios anegados de auga e tampouco lle podes dar ningún uso a esa auga porque de verdade que todos son problemas por parte dunha confederación hidrográfica que non sei que nos afoga bastante como país. E eu volvo un segundo a Valdeorras porque nesta situación, e volvendo tamén ao que decía nos que temos aí os encoros e ademais temos as minas de lousa, que a lousa, o sistema extractivo da lousa non sei se o coñecedes, pero de todo a lousa que fan é desmontan unha montaña entera, se quedan co 2 ou 3%, que é o que se aproveita de todo o que se saca entre o 2 e o 3%, as louxeiras que máis aproveitan cerca do 5, pero non máis, e van desmontando esa montaña e a montan no outro lado. É dicir, que nós temos unha afectación no territorio tanto da louxa como dos encoros gravísima, e agora virán os eólicos, non? Entón, temos que vernos resarcidos de alguna maneira, porque senón é que botas a xente de todas as formas e volvemos un pouquiño o de antes, non? Que a xente quere quedar porque de ter posibilidades de desenvolver a súa vida no seu territorio, que as ten, se nos deixan. Eu por dicir algo dos encoros que na miña zona non hai, pero bueno, sí que debe de ser a única. Sí, por ali non hai moitos. Sí que o que hai cerca manda carallo. O que hai cerca iba a falar deso, de que eu cando era pequeno pois solía ir bastante á pesca, e cando iba á pesca pois iba aos encoros porque collías troitas, collías tal. Ahora nos encoros nin pesca hai. Outra das actividades que se facía tamén era ir aos encoros a bañarte, pasar o día ali como nas pequenas playas que poida haber, que son a min gustame máis cara do mar, porque polo menos non hai area, as playas que teñen erva, como a de Porto Quintela, por exemplo, pero ahora está nin tampouco te podes ir bañar aos encoros. Entonces, claro, están desaproveitados porque tamén non hai así un plan para que estén un pouquiño en condicións aceptables, tanto de pesca como de poder te bañar, de poder facer actividades nils. Entonces, pois iso é un problema. A min é que eu quería introducir, é dicir, falamos dos encoros, eso foi nos anos 50 máis ou menos, pero que despois aquí os ríos galegos soportaron outro segundo espolio, que foron as minocentrais nos anos 90. Eu creo que agora quedan poucas, non? Pero claro, eso tuvo unha segunda afectación tremenda sobre o ecosistema da fauna dos ríos, non? Quizáis non sei se máis, pero por lo menos tanto como os grandes encoros, sí. Mais non, pero por exemplo, antes había anguilas, agora as anguilas ali en Frigueira xa non dan subido, ou o salmón non dá subido, e así un montón máis de pesca que podía haber non hai, pero bueno, xa foi dos embalses grandes. E os pequenos tamén, volveron influir outra vez para mal. Co tema dos encoros, eu sempre me ven a cabeza o tema de Bande, que ali teñen unhas termas, teñen un campamento romano a Cuiscarcan, e se digo... E a playa de Porto Quintela? Claro, e por decisión de quen xestiona iso, non podes telo accesible todo o ano. Eu creo que xa houera unha proposta, creo que fora no Congreso, polo BNG de manter un nivel que permitira telo destapado todo o ano. E, sin embargo, non se fai porque tampouco hai vontade política de plantarse ante esta mafia, non? É dicir, non, isto ten que ser así, e é un potencial que tamén ten ali, non? Que non se aproveita, que é algo, vamos, chamativo cuanto menos. O que sucede en Bande é auténticamente vergonzoso. E dixo eu que son dali. Eu nací en Vilela de Bande, ali un pouquiño por riba do Salto das Conchas, un pouquiño por riba das termas, e é unha vergonza que un sitio tan espectacular pois que este a maior parte do ano pois cheo de auga. Non te podes ir ali nin a bañar, nin tampouco á playa de Porto Quintela, que está sempre chea de auga, nin o campamento romano. É dicir, Bande ten un potencial tremendísimo, tanto en forestal como podría ser en turismo, e eu creo que é o concello que máis ten perdido de toda a provincia. Eso na miña humilde opinión. Sí. Bueno, se vamos ao lado Lobeira, ese sí que perdeu. Tamén, vamos a entrar xa, porque temos aí moi pouco tempo, e é na cuestión dos eólicos. Outra máis que eu sei que isto vades querer falar. Entón, digamos que están nos últimos anos, non, a medrar os parques eólicos, as propostas para instalar parques eólicos, pero tamén está a medrar a oposición social, non? Quero dicir, cada vez hai máis oposición social ao modelo que se pretende implantar, bueno, que xa está implantado en algunhas zonas. E a miña pregunta é por que hai esta oposición social, non? E que alternativa habría que propor ou levar adiante
para que pudera ser un modelo racional que non destruíra o territorio e que a xente pudera aceptar. E tamén lanzo outra pregunta, e é se pechar o ciclo productivo no país podería contribuir tamén a que polo menos non parezca un espolio, que é o que é agora mesmo, non? Resumindo moi moito, eu diría que hai oposición social porque hai un goberno da Xunta que traballa contra a sociedade, que traballa contra o país, así de directamente, porque é certo que somos unha potencia tamén en vento, somos unha potencia eólica, hai Ourense, que ata hai uns anos e seguimos sendo que en menos implantación temos, agora temos máis perigo. Máis perigo por qué? Porque hai un goberno do Partido Popular que lexisla e traballa para favorecer as grandes eléctricas e non para custodiar e previr o impacto que, insisto, pode ter a enerxía renovable, porque non por renovable deixa é inocua automáticamente, non? Hoxe falamos de que o sector eólico se transformou moitísimo, non ten nada que ver un muiño de hoxe que xa ten máis de 100 metros de diámetro que os de hai 25 anos, hai un plan sectorial eólico que saltou polos aires e que ten máis de 25 anos, non hai unha planificación, igual que tú non podes construir unha casa onde che sae da punta do nariz porque tes que ter unhas normas, unha ordenación do territorio, coa planificación enerxética pasa o mesmo, hai que ter unha planificación, hai que ver os efectos acumulados de todas esas instalacións enerxéticas, hai que ver a degradación que pode ter o chan, que é algo que nos pasa en Ourense polos lumes, etc. Polo tanto, como din as movilizacións sociais, eólica sí, pero non así, e tamén, por suposto, con control público, que unha parte do que se xera directamente revirta para o orzamento público, porque son miles de millóns de euros, e logo tamén, pois, tendo en conta cal é a distribución da poboación, e pareceme moi importante o peche dos ciclos productivos, porque aquí en Galiza temos exemplos, non, de empresas de fabricación de eólicos que foron pechando as súas plantas en Galiza e que abriron un centro de innovación moi cerca do Porto, non? Pois evidentemente ese modelo non nos pode valer, non? E logo tamén, e con isto remato, que esa eólica ten que ir en equilibrio con cales son as nosas necesidades enerxéticas e outras formas de xeración, e tamén con o noso papel dentro do Estado, porque ser a pila de España non nos está servindo de moito para medrar económicamente, non? Entón, xa que non somos excedentarios en produción neta de enerxía eléctrica, ter un beneficio directo cunha tarifa máis barata e ter tamén pois un equilibrio, non? Outras zonas do Estado terán que xerar enerxía se teñen a industria instalada no seu territorio, non? Mañá si pechamos os encoros de enerxía eléctrica de aquí, Madrid a Castellana queda sin luz. Cantos eólicos, cantas palas hai en Madrid? Ninguna. En fin, xa explicou Noa. O sangrante de todo isto na zona de Valdeorras tamén é unha zona onde queren instalarse, bueno, por toda a xeografía da provincia. Quen está detrás desos proxectos que acaban seccionando en pequenos proxectos son incluso empresas estatais italianas ou norueguesas. Por tanto, por que non pode haber por parte das administracións públicas galegas algún tipo de empresa pública que xestione todo eso? Pódese facer, outra cousa é que aquí se decida non facelo. É dicir, nós si mañá Ourense, a Diputación de Ourense mañá toma a determinación de proclamar a independencia da provincia de Ourense, teríamos outros problemas, pero sin luz non quedamos, Vou discrepar. Non discrepas de da independencia ou... No, discrepo de que quedábamos sin luz porque acabamos de vivilo. Tuvemos un exemplo práctico. Claro, porque vai de aquí. Non somos efectivamente a pila do Estado, pero cando houve un gran apagón, non sei aquí en Ourense como tu vestes, pero ali na rúa hasta 6:30 da mañá non volveu a luz. Cando en Madrid tiñan luz, que eu entendo que quedarlle luz ás cidades, entendo que hai máis xente afectada, non? Pero que tú teñas a produción a volta da esquina e que tardes 19, 20, como tardan algúns, Allariz creo que tardou 22 horas en ter luz de volta. Claro, te sitúa nunha situación na que é moi dificilmente vendible por parte do Partido Popular. Eu creo que fai falta máis produción eléctrica neste, porque para qué? Para darlle máis produción efectivamente a Madrid, porque se tú non vas ter como mínimo a capacidade de ser autosuficiente ti, e non te van a garantir que a primeira produción eléctrica que faz vai reverter na tua propia poboación, pois é moi dificilmente
xustificable. E logo que hai unha cousa tamén de capitalismo verde perverso que nos venden que, claro, coa crise climática temos que xerar máis renovable. Primeiro, Galiza xa supera con creces a xeración renovable que tería que ter para os próximos anos. Pero xa sen entrar nesa cuestión, evidentemente, para combater a crise climática hai outras cuestións do medio ambiente que temos que ver en equilibrio. A auga, que é un elemento fundamental, a auga xa cotiza en Wall Street, vai ser cabalo de batalla, e tamén, bueno, pois como afecta ao resto do territorio, non? E Galiza está hiperdesprotexida, non se avanzou na rede Natura desde 2012 porque o vetou o Partido Popular, unha conselleira que agora está dirixindo unha gran eléctrica, non? Eu poño moitas veces o exemplo de Pena Trevinca, exemplo ourensán, que me parece paradigmático. Pena Trevinca, na parte ourensá, le vai unha loita histórica para ser recoñecida como parque natural, non está na parte de Ourense, pero sí na parte española. Entón, hai ameazas cada 2x3 de implantación de gran eólica, na parte galega de Pena Trevinca, que sería impensable da outra parte. A mí parece estupendo que na Serra Madrileña non haxa eólicos instalados, porque haberá que producir menos en sitios que ventea menos, pero que medioambientalmente non son tan fundamentais, pero que pedimos un respeto como país e como parte do país tamén, e que aquí se avance na protección, non? Non podemos instalar esa enerxía en calquera sitio, hai que facer unha zonificación e hai que facelo de forma equilibrada. E ademais, e avanzamos a seguinte pregunta, hai unha cuestión que é que os se van de empresa verde son os que hai uns anos estaban destruindo o patrimonio e coa industria máis altamente contaminante. Entón, quero dicir, hai esa, digamos, esa chantaxe emocional de que precisamos avanzar porque o cambio climático, pero que nos está a dicir iso son os que levan moitos anos destruindo o país, non? E creo que aí entra a proposta, non? De igual, pues, unha gran empresa pública que xestione isto, que tamén limite, non? Pois que eu iba a citar Trevinca, precisamente, pois que igual nesas zonas non pode haber ningún eólico, non pasa nada, como Trevinca, no Courel, bueno, donde sexa, noutros sitios, non? Pero, quer dicir, é algo que non sucede. A día de hoxe pasan cousas, efectivamente, eu porque tamén o recibo pola xente de Terras Altas e Trevinca, que cada 2x3 aparece un novo proxecto, tumbando pola presión social, e logo tentan metelo pois noutra zona, non? E iso é algo que cunha empresa pública creo que é un control, porque claro, agora co apagamento que decía María, descubrió toda España que Red Eléctrica de España, a antiga Red Eléctrica de España, sorpresa, foi privatizada polo Partido Popular e polo Partido Español. Claro, e que hai cousas que teñen que estar baixo control público, porque ao final aí tes o raposo cuidando das galiñas, e logo pasa o que pasa, non? Eu quero meterme tamén nunha cuestión, e aquí sí que necesitamos brevedade, non? Que é outra nova ameaza, que é a mina de litio en Beariz, que a min é algo que me parece sangrante, porque a propia Xunta hai uns anos tumbara este proxecto porque demostrouse que tiña un impacto salvaxe. A propia Xunta, que son ao final os portavoces destas empresas. Entón, agora, sen embargo, é unha proposta estratégica, non? Que eu, polo menos a miña opinión, que obedece os intereses da guerra e dos que queren levarnos a guerra. Entón, un pouco, como está esta situación, como se está a recibir ali tamén nunha zona que efectivamente tamén sofre despoboamento, non? Claro, que con Doade a Xunta do Partido Popular está facendo a mesma operación que fixo antes con moitos grandes parques eólicos. Sabe moi ben María pola zona de Valdeorras o que intentaron facer con este de Neboade e todos estes tamén da zona do Courel. Había un macroproxecto que era tan salvaxe que foi informado negativamente pola Xunta e tamén pola Confederación Hidrográfica, creo recordar, e agora que se fai, fragmentase. Entón este é o mesmo proxecto, pero un poquinho máis pequeno, a ver se así cuela, non? Entón, para min, o debate é un pouco o que falábamos de Valdeorras. Haberá que ver, primeiro, os impactos que teñen que ser medidos e despois, para que, non? Para que se extraia ese mineral e se leve unha parte da transformación para unha fábrica de Zaragoza e outra parte para Asia. E para Galiza, que queda? Simplemente o espolio dunha parte sin máis beneficio. E logo ver, efectivamente, ben cales son as dimensións deses proxectos, que non se pode permitir unha fragmentación e que pola vía de atrás se pervirta todo o territorio e se degrade, non? E isto é particularmente sangrante porque, Galiza foi un dos primeiros lugares do Estado, senón o primeiro, en lexislar
para defender o seu autogoberno unha legislación en materia de minería, disto sabe máis Puga que viviu esa época, e o goberno galego que fixo foi transformar esa lei moitas veces para deixala valer de contido. Algo como o Consello Galego da Minería, o Partido Popular acaba de reformar a lei despois de non constituílo en 15 anos, para que? Para quitar de aí os axentes sociais e ecoloxistas, é dicir, para non ter a ninguén que poida molestar e decidir no Consello da Xunta, no que se sentan, insisto, conselleiras e conselleiros que despois van a unha porta xiratoria, que parte do país nos cargamos a cambio de 4 duros, non? Iso non se pode consentir. Está por ver tamén, bueno, por ver non, que xa sale reflexado mínimamente no proxecto, este concreto de Beariz, a afectación que vai ter os cursos de auga, porque, ollo, da zona alta de Beariz, esos cursos de auga van fundamentalmente cara a zona do Ribeiro, donde hai outra economía productiva básica e fundamental, esas cousas hai que telas en conta, e agora ainda encima enmascarase con eso dun proxecto estratégico que ven de Bruselas e que vai ser maravillosísimo para fabricar para as armas. Con esa excusa resulta que, bueno, pues, onde o facemos? Pois alá, en Galicia, pero que hai outros 7 proxectos máis por o Estado, pero que en algúns outros sitios van ter industrias ligadas a eso. Aquí non, pero que aquí nin tan siquiera o plantexan, sorprendente. Tamén vamos a meternos, estamos xa rematando, creo que queda moi pouquiño xa para rematar, e na cuestión das denominacións orixe, nas indicacións xeográficas, temos Pan de Cea, Pataca da Limia, bueno, moitísimas outras tamén comarcas vitivinícolas. Quería saber se eso, digamos, repercute económicamente, positivamente na zona, se era postos de traballo, etcétera, non? Se tamén é posible potencialo aínda máis, non? Para que poidamos fortalecer estas marcas e repercutan aínda máis nas zonas. Sí, non cabe dúda. Teño que puntualizar que, para que non se enfadan os amigos do Cristanco, non é Pataca de Limia, é Pataca de Galicia. Bueno. Pataca de Galicia, que tamén se produce na zona da Coruña, sobre todo, pero máis na zona da Limia. Eu creo que o que se pretende coas ISPs é algo moi importante, que é darlle un valor de calidad a un produto que xa é de calidad. E é algo verdadeiramente importante porque, ademais, o produto Galicia vende no Estado español. Tu calquera cousa que sea, pataca de Galicia ou ternera gallega, como chaman eles, etc., pois vende moito máis. Xenera postos de traballo, creo que xenera moitos, porque ao final consigues vender o teu produto moito máis. O problema das ISPs, o mellor é un pouquiño, falo da nosa, que é un poquinho máis pequena, é a falta de financiación. Ao mellor nos consíguese diñeiro coas etiquetas e coas contraetiquetas, e ese diñeiro casi chega pois para o funcionamento e pouco máis, non podemos facer grandes campañas de publicidade. E aí é onde debería intervenir a Xunta, pero se fixeron con un poquinho de cabeza, porque o ano pasado o conselleiro de Medio Rural que había un día chamounos a Ourense para dicirnos que pois non saliu un vídeo que invertía 300.000 euros en promocionar a nosa pataca, sin non saber preguntado nada aos da ISP. Nos chegamos ali sin saber para que era o conto, e vimos un vídeo no que puña come pataca, e non puña pataca de Galicia nin puña nada, non? Entonces, pois, para facer eso casi é mellor que estén quietos. E digo eu, se vou facer a promoción dun produto, pois falarei coa xente que está ao cargo dese produto, non? Se será o mínimo. Pois nada, fixaron esa campaña de promoción que valeu de bastante pouco. Entonces, eu creo que aí a Xunta sí que podría pois ter un papel un poquinho máis decisivo, e así que facer campañas de promoción no resto do Estado para que alguna xente que poida non coñecela sí que a día coñecer, porque sí que xenera moitos postos de traballo e moita economía en torno a estas ISPs. A ver, a identificación dunha indicación xeográfica protexida, unha denominación de origen, identifica territorio. En eso nos gañamos por goleada, é dicir, a idea que hai de Galiza tanto no Estado español como por Europa é de que en este territorio se dan producións agrarias ou gandeiras excepcionais, e entón é unha ventaxa, e ligado a iso hai moita economía, sí que hai moita economía, pero está totalmente desenvolvida? Pois non, nin comercialmente cara fora, nin internamente aquí de apoiar, Vamos a ver, o sector da pataca, pois basicamente quen move a indicación xeográfica é a comarca da Limia. Pero temos un de ámbito de todo o país que é ternera galega. Bueno, cantas explotacións desapareceron en extensivo neste país nos últimos anos? E máis, fixaivos o que digo, está en risco de desaparecer
a rubia galega? Pois o mellor sí, Por qué? Porque durante os últimos 16 anos non se estivo facendo un traballo adecuado co sector para preservar esa raza autóctona, de maneira que se estivo inseminando con outras máis comerciais que viñeron de fora, que non ten ese potencial, esa capacidade de calidade como ten a nosa carne, e está en risco de desaparecer, non? Que as denominacións de orixen, hai algunhas aproveitaron o seu momento, como foi Rías Baixas, porque estaba identificando Albariño e deronse conta de que había que identificar con Rías Baixas porque Albariño tamén se producía en California. Eso mesmo pode acontecer co Godello, en Valdeorras ou en Monterrey, pero se o identificas o territorio, sí que acabas conseguindo que a calidade, é dicir, o concepto de cara ao mercado quede moito máis claro e moito máis fixado na persoa consumidora, non? Eso, nese traballo aquí, queda moitísimo aínda por facer, E máis, eu gostaría que se desandou en algúns casos, Eu por engadir algo, creo que as DOs prestixan o produto, evidentemente, prestixan o territorio e además sirven para xestionar ese propio territorio. Non falaba, creo que foi Noa antes, tamén mencionou eso cando falábamos dos lumes aqueles que houve hai 2 anos ou dos que houve tamén no 17, nun sector, como, por exemplo, como vitivinícola, o feito de que haxa superficie plantada a viña, pois é unha barreira contra os lumes moi importante nun contexto como que estamos, que vamos falando toda a tarde de despoboamento e de abandono do territorio. As IGPs, as denominacións de orixe e demais, sirven para xestionar ese territorio, son unha realidade. É verdad que torneira que no tema da carne a Xunta de Galicia leva feito as cousas realmente mal, e sorprendeme da IGP vosa de Pataca, que me chamou a atención, porque os consellos reguladores reciben fondos para a promoción, reciben os de viño, me refiro. Os consellos reguladores das denominacións de orixen reciben bastantes fondos. Nos protestamos non, encantados, pero temos envexa sana deles porque reciben bastantes fondos. Tamén protestamos, pero non recibimos moito. Vos non recibides tanto, nunca. Protestades demais. Pois, hoxe, bueno, falamos de lousa, falamos eólicos, falamos en coro, falamos de moitísimos temas, pero todo bo chega a súa fin, entón eu quería rematar cunha conclusión das 4, unha reflexión e tamén pois unha idea, non, que digamos, bueno, pois a nivel galego subese interese, non, poderían tomar unha medida, unha iniciativa para que isto poida mudar e servise que a curto, medio e longo prazo repercutise, non, mellorar a vida da xente, a economía das distintas comarcas, non, e tamén incluso en fixar poboación. Entón, comezo contigo, Noa. Pois eu insisto na empresa pública de enerxía, creo que sería fundamental para o país e singularmente para Ourense, rescatando e pedindo a transferencia das competencias do Estado en materia de xestión hidráulica, non? E de xestión das augas para poder tamén facer esa parte complementariamente. Eu vou facer unha carta aos Reis Magos ou raíñas que existiran. Despois da independencia na Deputación xa pouco che queda. Bueno, pois para incluíla nun adicional ao final de todo. A ver, eu creo que realmente para unha persoa que quere ter unha actividade económica e irse ao medio rural, hai unha traba da que non falamos que sería moi importante, que é o tema da burocracia. Ti que eres labrego, cada vez que a Xunta saca un decreto dicindo vamos a eliminar burocracia, eso, en lugar de eliminar burocracia, é un papel máis, non? A fiscalidade, a ver, a fiscalidade é necesaria, pero non é o mesmo manter unha actividade económica nun núcleo rural de 300 habitantes que é de 100.000. Por tanto, ten que haber un favorecemento dese asentamento. E despois, hai outra cuestión clave no caso concreto de Ourense, que é o tema da mobilidade de terras. Estamos falando de avellentamento, de despoboamento, de hai que incorporar xente a esas actividades agrarias e gandeiras, pero para iso ten que haber un apoio decidido da administración pública por o tema da mobilidade de terras. Eso avanzouse moito fai 20 anos, pero cando chegamos aquí cortouse, perdemos 20 anos e iso estáse a notar moitísimo, porque perdemos un tempo estupendo para poder facer un desenvolvemento social e económico desta provincia. Eu, en términos xerais, creo que a xente que está no rural necesita ter traballo, ter un benestar social,
Eu apostaría principalmente por fortalecer o sector primario. Temos unha terra moi boa que produce produtos de moi boa calidade e temos unha terra abandonada. O que temos que facer é poñer a producir esa terra e tratar de potenciar o sector primario o máximo posible. Eu, como me toca rematar, igual sono moi prosaica, pero creo que, resumindo un pouco o que dixeron os tres que me preceden na palabra, que precisamos un cambio de goberno. Sí, precisamos un cambio de goberno, digo con toda a honestidade do mundo. Precisamos unha Xunta de Galiza que crea que o territorio ten que estar xestionado dunha forma non centralizada nas cidades, sino que o rural ten moito que aportar ao noso país, e eso, desde logo, o Partido Popular non o vai facer, así que sí, creo que hai que facer un cambio de goberno. Pois con esta petición aos Reis Magos rematamos. Bueno, como tamén estiven vendo que entrou xente ao final, dicir que esta conversa quedará subida aquí no YouTube, pero tamén en formato podcast no iVoox e no Spotify, e agradecervos a vosa presenza, Noa unha vez máis, resto de convidadas tamén agradecer que puidades estar aquí aportando cuestións tan interesantes e que vaya puidades estar noutra destas conversas. Gracias a ti. A ver se nos invitas. Eu cando que irades. Nada máis, darvos as grazas, volvo a repetirme, tedes as conversas anteriores ao ciclos en Ourense non hai país subidas en YouTube, en iVoox, en Spotify, e aínda que esta conversa en directo e a xente que vades estar escoitando nos próximos días xa non é en directo, podedes deixar nos comentarios as vosas preguntas, propostas e ideas que poderemos ir respondendo. Nada máis, deixámoslo aquí, moitísimas grazas e boa noite.